Boas tardes, retomamos a nosa cita semanal con esta sintonía. Inicia informativos en Barreiras que facemos dende Cogami, a Confederación Galega de Persoas con Discapacidade. Unha vez máis, agardamos que sexan do seu interese as informacións que lles ofrecemos acerca de proxectos, de programas, de actividades, vivencias ou normas, todas elas relacionadas co colectivo das persoas con discapacidade. Iniciamos este novo informativo cos titulares. Este é un adianto do que lles imos a chegar. O sector da discapacidade en Galicia volve unirse para impulsar a campaña do 0,7% do IRPF da declaración da renda para fins sociais. O grupo empresarial Cogami crea unha nova iniciativa, Disardín. Cogami Coruña conta cun servizo de fisioterapia. Usuarios do Centro de Recursos de Mos expoñen no Centro Comercial Gran Vía Artesanía en Coiro. Usuarios de Cogami Lugo gozan do entroido a través dun discurso reivindicativo. Inician en Tui e Outes 2 cursos de formación profesional para persoas con discapacidade. Logo deste adianto, entramos en materia. As entidades sociais galegas, entre as que se atopa Cogami, únense un ano máis para concienciar os contribuintes de que marquen o recadro fins sociais cando fagan a declaración da renda. Nestes momentos de crise e coa bancarización das caixas de aforros, as entidades sociais van sentir a diminución das prestacións económicas que lles chegan polas fundacións. Por iso, fan fincapé na importancia que ten marcar cun xe o recadro fins sociais, un acto que fai que se destine o 0,7% dos impostos a programas sociais. A xe solidaria leva por lema cun pequeno xesto as cousas cambian e dende o terceiro sector precisamos a vosa colaboración. O grupo Cogami crea unha nova iniciativa empresarial. Nace despois dunha reestruturación en 2 empresas de sardinería, Íntegro Sardinería Medio Ambiente e Isorriparia, que iniciaron actividade en 2000 e 2001. O novo proxecto que nace chámase Disardín e faino como a culminación da fusión de 2 centros especiais de emprego que se dedican aos traballos de sardinería e deseño de espazos naturais. Disardín propicia tamén o nacemento dunha nova imaxe de marca que a partir de agora será o novo sinal de identidade comercial. Actualmente, Disardín conta cun cadro de persoal formado por 53 traballadores, sendo o 75% destes persoas que teñen algún tipo de discapacidade. As instalacións que a Confederación Galega de Persoas con Discapacidade ten na Coruña acaban de ser remodeladas para crear un servicio de fisioterapia que atenderá tanto as persoas con discapacidade como as que non a teñen. A atención é de luns a venres en horario de 9 a 2 e as tardes do luns e mércores de 4:30 a 8 do serán. Ofrécense diversas técnicas de rehabilitación para tratar de previr e curar enfermidades e no caso dunha persoa con secuelas ou discapacidade para axudala na adaptación ao entorno. A aplicación de masaxes, a reeducación postural, terapia con calor, o tratamento a través de ultrasons ou a utilización de aparatos son algunhas das técnicas que poden ser tratadas para mellorar as afeccións dos usuarios. O alumnado que a diario acode ao Obradoiro de Coiro de Centros de Recursos que Cogami ten en Mos expón no Centro Comercial Gran Vía de Vigo as súas obras. Durante toda esta semana está habilitado no centro comercial un punto de venda no que se expoñen os traballos artesanais que realizan en Coiro. Axendas, xoias, bolsos, chaveiros, marcapáxinas. Haberá unha variedade de produtos, todos eles realizados por persoas con discapacidade. Os cartos que obteñan da venda van servir para seguir comprando máis material e, por conseguinte, para poder seguir a aprender e mellorar as súas habilidades do coiro. Xa vai para 6 anos que o Centro de Recursos de Mos iniciou o obradoiro de traballo en Coiro. As 10 persoas con discapacidade que acoden a diario non só fan por aprender a traballar a materia prima, fano tamén porque lle supón poder establecer relacións de amizade cos compañeiros e, ademais, o traballo manual que realizan elles moi positivo para mellorar as habilidades de psicometricidade fina. Preto de 30 persoas de Cogami Lugo participaron o martes de Entroido no concurso de disfraces que organizou o Concello.
Divididos en dúas comparsas, Payasos en Barreiras e Apárcate de aí, as dúas comparsas fixeron unha chamada de atención á mala utilización que algúns condutores fan das prazas reservadas ao aparcadoiro e das dificultades que as persoas con discapacidade visual poden ter á hora de cruzar os pasos de peóns. Debido ás dificultades de mobilidade da maioría dos participantes das comparsas, non fixeron todo o percorrido, senón que se incorporaron preto da Casa do Concello para facer unha pequena representación diante do xurado. A participación nas actividades lúdicas que celebra o Concello é unha aposta máis de Kogami pola plena inclusión das persoas con discapacidade na sociedade, o tempo que axuda a facer máis visible o colectivo con pleno dereito. E esta visibilidade acadou 2 premios de 300 euros para cada un dos grupos. Esta semana inician 2 cursos de formación profesional para persoas con discapacidade que están en situación de desemprego laboral. Un dos cursos é de técnicas de oficina e vaise impartir na Casa da Cultura do Concello de Outes e outro curso é de controlador de accesos e se imparte no Concello de Tui. Ambos os 2 cursos están financiados pola Consellería de Traballo e Benestar da Dirección Xeral da Dependencia e Autonomía Persoal da Xunta de Galicia e mailo Fundo Social Europeo. Con 13 alumnos o curso de Outes e con 15 o de Tui, Kogami inicia 2 accións formativas coas que pretende formar e inserir canto antes no mercado laboral ás persoas con discapacidade. Pois ata aquí chega o noso informativo desta semana, o informativo sen barreiras de Kogami. Grazas por acompañarnos e agardamos que nos escoiten en vindeiros boletíns sociais, tendo como protagonista o colectivo das persoas con discapacidade que traballa cara a unha sociedade máis inclusiva. Se queren saber algo máis de Kogami, poden facelo a través da web www.kogami.es ou tamén a través das redes sociais Facebook, Twitter, Twenty e mesmo o blog kogami.blogspot.com. Informoulles Cristina Pet. Ata a próxima.